Empezar con precio xusto. Isto quere dicir que hai algo que se pode levar ao xo público de plató. O que está aí, o que adiviñe o precio xusto desto, vai no levar. A semana pasada levaron unha chaqueta miña, valorada en 48 euros. Atención, hoxe buscamos o precio xusto. Isto é pa xente que coma fora da casa, Prezo xusto deste menú do día. Que tal, Manolo? Moi boa noite. Que tal estás? Ben, ben. Estás ben, verdad? E, sin embargo, o aspecto está regular. Pero tú estás ben. Xa volvemos á mesma. A pedradas con un. Ti pedras a... Que che vai dicir? Tú sueles comer fora da casa? Solía moito. Solía, cando traballabas, non? Sí. Ahora parache de traballar e... E que comías menudo día, claro? Non che queda outra, claro. Canto pagabas a última vez que recordas tú? Canto? 12. 12 euros? 12, 10. Sí. Hoxe vamos buscar o precio xusto deste menudo día que temos aquí, que é un menú real, Sí, é dun sí, restaurante de aquí ao lado. A primeira vez que me das algo de comer, macho. Non é para que o comas, Ah, bo. Non, é para que mires para ele. Non. Este é un menú, atención público, é un menú real dun restaurante que está aquí ao lado do plató, que, entre outras cousas, había de primeiro lentellas, de segundo raya galega, non? Sí. De raya galega, pois, caldeirada de raya galega, e de postre, pois un postre, E o chupito? O chupito eu creo que xa non hai no menú, Sí. Antes había, Daba che elegir café ou postre. Ou senón... Pero é que o chupito, o traballador xa non pode tomar alcohol. Quen se dixo ti? Quen se dixo? E había viño con gaseosa tamén. Bueno, iso de toda a vida. Vale. Tú, entendo que Manolo non sabe o precio desto, ou sabe, non? No. Tú, No. Tú canto lle calculas? Sobre 15 pico... Sobre 15 pico? Sí. Deixa de mirar a min porque baña non mirei, Deixa de mirar. Sobre 15 pico, dixeche. Foi moi mal encaminhado. Este menú, porque haberá menús de varios. Hai nos de moitos precios. Veña, vou ao público, dame un micro que vou ao público. Temos o... Claro, hai unha voz en off que fai unha descripción. Entón, tú cada vez que... Sí, fago, No, tú tens que facer así como as azafatos, sabes? Vale. Tiña fame, Veña, vamos a intentar adivinar o precio xusto deste menú do día. Hoxe presentámoslles o clásico menú do día. Neste caso, ven co seu traballador incorporado. Primeiro, segundo, sobremesa, pan e bebida. Todo o necesario para seguir chollando con enerxía ou para tirarse a dormir 2 horas no camión. Un menú pensado para a xente que madruga, que traballa duro, a que non lle gusta pagar moito. Agora, seríades quen de dicirnos cal é o seu prezo xusto? Que é? Vou comer. Pero que é? Non sei, vou probar, a ver. Parece un flan ou unha natilla, No, tarta de queixo. Flan. É flan? Sí. A ver, deixa eu probar a mí. Joder, que tío, Está gordo bastante. Que tío asqueroso, A mí, Quen de aquí do público, quen come normalmente fora a menú do tío día? asqueroso, hueves que Hai podo alguén que comer. come a menú do día fora, normalmente? Sí. Hai un señor aí, un chaval. Señor son eu, sí señor. Aí falache. Comes fora? Comiche moito fora? Ainda comín hoxe. Comiche hoxe fora? Menú ou...? Non, hoxe comín á carta. Hoxe comiche a carne. Porque hoxe viña o Land Rover, era un día especial. Home, claro. Que bueno. É verdade. Cando comes de menú, canto pagas normalmente? 40 e pico con un viño decente. No, de menú digo. Ai, do menú non. Mira, menú, ese menú, digo che prezo exacto, 13,50, ni máis ni menos. E o de aí para arriba, xa é moito ganar o restaurante. Pero 13,50... Tal como está. A ver, leva lentellas. Sí.
E leva a caldeira de raya. Sí, vale, moi ben. Leva bebida. Sí, no? Un vaso de auga. Un vaso de agua. Pero leva viño. Si te digo, Pode levar viño, Pode levar tamén. Sí, pode levar viño. café. Café Café e postre. Café ou postre? Sí. Non, Café ou postre. nada. Donde eu como eu, con café e con postre, todo incluído, 13,50. 13,50 non é o precio xusto. Non é 13,50. Como 9, hombre? Como 9? Pero tú cantos anos hai que non vas comer fora? Non. Por 9 non hai. Pero que se ve aí non vale un cuarto. Eso. Claro. Pero onde comes por 9? É que hai ben. Eu cando cheguei a Santiago de Compostela, no ano 1990, iba a comer a un restaurante que se chamaba Restaurante Mariñeiro, en Santiago de Compostela, 250 pesetas. Chegaba ben. Non, era barato, 250 pesetas. Eu daquela non tiña cartas porque gastaba todo un Cuba Libre. Tamén eu. Non tiña cartas. A ver, dime en serio, canto crees que vale? 9 euros. Que va, home, 9 no. No. Canto? 17. 17? Sí. Manolo, tú como ves? Tú eu non vexo, eu estou comendo. Tú non acertache Eu estou Tú non ocupado. acertache tampouco, Podo cambiar? Canto dixeche tú? Dixen 15 e pico. 15 e pico. Queres cambiar? Canto quere dicir? 16. Por que quere dicir 16? Porque sí. Por aquí que decides? 14. Más de 14. 16,50. 16,50. Ai. Non é Sube 16,50. moita vida. No, 16,50. 18 pareceme moito, Pois a mí pareceme que 18 está ben. 14. Vos canto pagades normalmente cando vas de menú? 12 non hai, Tú vas comer por 12 a algún sitio? A donde? Poño o micrófono aí. No, que me diga ese señor onde come por 12. Perdimos sitio. E non hai aquí en Madrid. Por 12 euros en Madrid. Sí. No, en Madrid, o menú. Pero estás falando en serio? En Vallecas, sí. En Vallecas. Mándoche mañá o lunes a foto. Sí. Pero un menú. Menú. 12 Café e euros. postre, 12. Pero que había no menú, por exemplo? Que había? Menú nun polígono, en Madrid. Non polígono ali en Vallecas? Sí. Ostras, pois mándame o lunes, mándame a... Mándame o lunes. Fixéchelle foto, claro. Pero valía para comer aquelo, non? Non sei, teño aquí un ticket. É que 12 euros se vai, hai anos que non vexo nada por 12. 12 euros, 12 euros. E os que vexo por aí, 14, non? 15. Este non é nin 14 nin 15. 16,50 dixo aquí e non é 16,50. 15,50 tampouco. Vou aquí con este señor que sabe máis que todos. Que tal, jefe? Bien, Tú a que te dedicache na túa vida? pois a traballar na construción. Da construcción, É que este típico chaleco de constructor, Sí, Sí. Tú comiche moitas veces fora. toda a vida por Toda a mi vida, lado. sí. Sempre de menú. Sempre. Pero cando empezache a traballar tú, a canto estaría o menú? Pois Eran o pesetas que sería? Que dixeches ti sobre 300 pesetas? dos 50. Sí, 250 pesetas, xa acordo, sí. Sí. E agora, últimamente, a canto estabas pagando? Agora a 15. 15. 15. 14, 15 son... 14, 15, hai sitios de 12. Hai sitios de 12? Poucos. Dicía o rapaz que había en Vallecas de 12. Vale, este non é nin de 12, nin de 14, nin de 15. Este xa biche, leva lentellas, leva unha caldeira de raya, leva unha copa de viño, ou auga, e café ou postre. 16,50. 16,50 xa o dixeron, non é? Manolo, Dime, dame rabia que vai a este razón tú, mira. Estaba buísimo, macho. Estaba Comicho buísimo. flan, como tes tú colesterol e comicho flan. Que eu non teño colesterol mal, que eu teño perfecto. Da igual, porque tú xa non vas morrer novo, o sea que non tens problema. Home, non, vou morrer con 90, sí.
destapa porque o precio xusto deste menú era, tal como dicía Manolo, 16 euros. Non é caro, É caro. Casi coincido co que come en Madrid. Ostras, non me digas que é caro un plato de lentejas. Falta o chupito, macho. Un plato de lentejas. O flan. Popou, flan todo. Home, pouca vez que podo comer algo. Tú cando empezaste a traballar, a canto pagabas o menú? 6, 7. 600 pesetas, 700? No, 6, 7 euros. A 6, 7 euros? Sí. E agora? Últimamente? Ahora pagábamos 12, 13, 14. Que tampouco ganan nada o restaurante así, porque hai que pagar impuestos, personal, tal. ¿No? Home, eso está clarísimo, pero bueno, hai sitios que ganan pasta, Tú dixeche que agora non estás traballando, non? No. Entón, por que tes a funda manchada? Quer dicir, se non estás traballando, lava a funda. Pero é que non dá, se é roña bella. Pois compra outra. Pero claro, se non vas traballar máis, Dame ti os cartos, se compro de ahora. porque agora non vas volver a traballar. No, de momento... Como vas? Mal. Sí. Está jodido. Jodidísimo. Da rodilla. Teño máis tornillos eu que el junto. Pero doiche rodilla. Sí. Pero podes facer isto. No. No, de verdad En que serio? no. Pero as dúas. Claro, como operar as dúas, coño. Pero ti hai que darche o 100% xa. Tú No. canto levas cotizado? Pero máis ou menos. 30 anos. Cerca. Tú tens que cobrar o 100%. Falo eu con quen... Sí. Mete aí un chufe. Falo eu con Pedro Sánchez. Se quedar o 100%, hombre. Fala con outro, non con ese, fala con outro. Un aplauso para Manolo. Hombre, Enrique, estabas aquí. É que me dixeron, non chegou Enrique aínda. Claro, está Enrique aí. Había un Que tal? malentendido. Enrique é o do restaurante. Isto é moi barato, isto non se pode cobrar tan barato. Tu escoitaxe aquel de rapaz que dixo que había en Madrid, en Vallecas, un sitio de 12 euros. Home, hai que valer o que comiu tamén, non? Bueno, é verdad, non nos dixo que comera. Pero a min parece... As lentexas hai moita maneira de facelas. A calidade de raya, pois tamén, depende da raya. E un bon toro de raya, Exactamente, e depende das lentexas. Porque esas levan verdura, levan chorizo, levan costilla. É que a min pareceme que subeu todo moito na vida, moito, pero o menú do día tampouco me parece a min que fora unha cousa que subira moito. Bueno, proporcionalmente o menú do día está, eso, bueno, en relación calidad-precio. Vos tuvestes que subir este ano por ese tema dos gasois, do Estreito de Hormuz, toda a mierda esa. O gasoi, as legumbres, as verduras, o pan. É que tú date cuenta dunha cousa, dademos conta dunha cousa. Con isto da guerra do Estreito de Hormuz e tal, sube todo, menos o que producimos nós. O leite non sube, non, sube o de fora, todo o que ven de fora. Sin embargo, o noso non sube. O noso non está valorado. Bueno, o flan está bon, polo menos. Porque Manolo come uno. É casero. É feito na casa. Feito na casa. Vale. Ao mellor hai que ver o de Vallecas donde ven. Aí está, é o que o flan é feito na casa. Eso vamos a ser un menú do día, un menú de todo, pois, produto elaborado na casa, casero todo. Non hai... En Vallecas non creo que seña o flan da casa, nin as lentexas, nin a raya. Eu tiña a raya non quedo mar, pero, decir, a preparación... Eu tiña un amigo que cando comía en Madrid, con todos os respetos para Madrid, que hai sitios que se come ben tamén, non como aquí, pero como... Cando iba a Madrid, lle dicían postre, dicía el, o flan é casero. E se lle dicían, sí, pois tráeme tarta helada. Enrique, moitas gracias. Gracias, Enrique.